Un cento de embarcacións participarán o domingo na quinta regata de Bateis, concello de Ribeira. A regata, que se vai desenrolar no porto exterior de Ribeira, foi presentada esta mañá na Casa Consistorial. Ribeira acolle este domingo a quinta edición da regata de Bateis, concello de Ribeira, unha iniciativa promovida polo Club de Remo Náutico de Ribeira que terá lugar dende as 11 da mañá en augas do porto exterior. Unha competición que traerá ata a capital do Barbanza a un cento de embarcacións de varios clubs da zona norte da Coruña. O alcalde agradece o esforzo da entidade á hora de consolidar o deporte do remo e lembrou o compromiso asumido pola corporación para que poidan dispoñer dunhas instalacións dignas para que sigan medrando. Que, como decía, pois comezará ás 11 da mañán, un día que ademais vai a ser un día de deportes. O outro día presentábamos a velada de boxeo xa pola noite e bueno, a verdade é que é unha proba que nos fai moita ilusión porque en Ribeira que o remo se consolide pois non foi nunca unha cousa doada, gracias ao esforzo pois de as persoas que hoxe teño diante pois estáse conseguindo e espero, bueno, que estas regatas pois sirvan tamén para que vaya collendo o maior pulo todavía. Tamén decir que bueno, que nós temos un compromiso que queremos seguir facendo público e leválo adiante, que é que de unha vez por todas pois o Club de Remo Náutico de Ribeira poda contar con unhas instalacións dignas para que siga medrando o club. Eu creo que hai que dar as gracias ao que é o pueblo de Aguiño, á cofradía, pero evidentemente están, como quen di, de prestado, e unhas instalacións sí que sería xa a gota que facería que esa consolidación fora absolutamente total. Suso Silva, representante do club, destacou que este ano se renovan as medallas, serán representativas do Concello e do Club de Remo. Para a zona norte da provincia da Coruña, os clubs que estarían invitados, en principio, bueno, contaremos sobre alrededor de 100 embarcacións de todos os equipos que se presentan hasta ahora. E nada, bueno, este ano, como diferencia de outros anos, pois decidimos dar un cambio e apostamos por cambiar un pouquiño as medallas e facelas un pouco representativas tanto ao Concello como ao club. A parte da bandeira, se lle entregará medallas aos tres primeiros. Pouco máis, decir tamén que, bueno, que teremos na entrada do porto, pois, bueno, montado de cara a intentar colaborar co club, pois un posto no cal se venderán diferentes prendas do club, diferentes obsequios de cara a intentar pois recaudar algún tipo de fondo para intentar colaborar co club. A entrega de medallas terá lugar entre a 1 e a 1:30.